A ruta do Románico en e Taboada incrementou este ano o interese dos visitantes, que se duplicaron fronte ao pasado verán. No conxunto da Ribeira Sacra hai un resultado moi semellante sobre de 2015 no cómputo global. Foron unhas 830 persoas que demandaron directamente a ruta do Consorcio de Turismo. Registraronse 80 saídas nas que a ocupación media foi dunha decena de persoas, tendo en conta que se trata de visitas guiadas pensadas para pequenos grupos. O boca a boca e as oficinas de turismo da comarca son as principais puntos de información para os turistas que chegan interesados nesta ruta do románico, ademais, lóxicamente, de internet e as redes sociais. Madrid, Cataluña e Andalucía, como a todos os anos, son os puntos de orixe principais destes de visitantes, pese a que este ano os turistas vascos tamén se incrementaron. O público estranxeiro non ten un maior peso no cómputo total con respecto ao 2015 e segue a ser pouco significativo. Sinalización e horarios de apertura dos puntos de información turística dos Concellos son as queixas principais que registran os usuarios destas rutas e dende o consorcio reclaman o compromiso das entidades locais con estes dous aspectos. Grazas a esta ruta do románico é posible a divulgación e apertura e accesibilidade de moitos templos e outros elementos vencellados ao románico que doutro xeito permanecerían pechados.